A misión non é doada, pero poderá supoñer un antes e un despois no estudo da figura de Cristóbo Colón. Unha investigación que ten como epicentro esta igrexa de Sobrán, e en concreto esta tumba. Pertence a Xoán Mariño de Soutomaior. De aquí vais extraer material xenético para determinar se hai algún parentesco co descubridor da América. Estas mostras vanse extraer para tratar de obter ADN dos osos da persoa que está enterrada aí. Van ser analizadas pola Universidade de Granada por un equipo que se dedica a análise xenética e con elas o que se pretende determinar é que posible parentesco puidese ter con Colón. O estudo basease na teoría de que un curmán de Xoán Mariño de Soutomaior era parente de Colón, no caso de que este e Pedro Madruga fose na realidade a mesma persoa. Sería irmán de Sueiro Gómez de Soutomaior, que é primo segundo de Pedro Madruga, a quen se identifica unha teoría con Colón. Os traballos para a apertura do sarcófago comezaban esta mañá, o que aquí se poida atopar e o seu estado de conservación é aínda un misterio. A día de hoxe isto é unha incógnita, porque non sabemos en que estado pode estar os restos que hai aí dentro. É posible que non quede máis que polvo, pero tamén é posible que estea un esqueleto completo. Saberémolo no momento en que se abra. E para esa apertura nesta igrexa vais instalar unha estrutura con poleas a través da que se elevará a tapa da tumba, un traballo milimétrico que, ante todo, busca deixar intacto o patrimonio. Temos que levantalo sin tocar nada, o sea, tocando o mínimo imprescindible e garantindo que non se podan producir daños a ningún elemento patrimonial. Ainda que si se contempla algunha mínima alteración. Hai que picar unhas xuntas, liberar o espacio todo alrededor para poder levantalo, sí. Ao tempo que se traballa aquí en Sobrán, estáse levando a cabo unha operación semellante no cemiterio de Poio. Unha excavación, están se facendo unhas xuntaxes, pero no mismo sentido, que pasa un enterramento sen terra, non como este caso que é un sarcego de pedra. E aquí en Vilaxoán, unha vez rematados os traballos preliminares, a apertura da tumba terá lugar a mediados da semana que ven.